Mañá, martes 12 de maio, ábrese unha nova convocatoria para participar na sexta edición da Aceleradora Ría de Pontevedra. O programa busca fomentar o emprendemento nos concellos de Pontevedra, Marín e Poio. Hoy presentamos otra nueva edición sexta edición de la Aceleradora Ría de Pontevedra, pero sobre todo desde AGE presentamos una oportunidad real para emprender mejor y acompañando un poquito a las ideas e iniciativas emprendedoras que se presentan a esta aceleradora. Emprender no es un camino en solitario, eso lo creemos desde AGE desde siempre y por eso se presentó este proyecto al Plan Social de ENCE. A iniciativa posta en marcha pola Asociación de Jóvenes Empresarios co apoio de ENCE buscará unha vez máis proxectos sostibles e innovadores. A convocatoria está dirixida a persoas emprendedoras e empresas cun máximo de 3 anos e medio de actividade. Nos dende ENCE, pois esperamos poder seguir moitos anos apoiando, estando ao lado de todos os que teñen estas iniciativas para mellorar o emprendimento, para mellorar en xeral pois a sociedade, as posibilidades de traballo e mellorar pois a economía da zona. Nas 5 convocatorias anteriores pola aceleradora pasaron xa 61 proxectos. Esta sexta edición, como comentaba Antonio, refuerza esa línea que consideramos clave, que es acompañar un poco la escalabilidad y la consolidación de los proyectos que se han presentado en ediciones anteriores. Y también me gustaría destacar esa conexión territorial que es fundamental, que es en el entorno de la ría de Pontevedra, aunque es muy grande, pero lo que es el final de la ría, que es Poio, Marín y Pontevedra, esos proyectos y esa economía circular son importantes para que nuestra economía y nuestro entorno sea competitivo. O 100% dos emprendementos da edición pasada continúan activos. Dende a organización explican que o obxectivo é dar resposta aos retos que afrontan os emprendedores durante os seus primeiros 42 meses de actividade. Pero es un dato relevante que de la última edición el 100% de los proyectos siguen activos. Eso significa que estamos construyendo empresas con capacidad real de mantenerse, evolucionar y aportar valor. O prazo de inscripción permanecerá aberto ata o 29 de maio.